Carrasco vou ler a segunda parte do 7º capítulo da miña novela, a única novela que publiquei, Os días felices de Benvido Seixas, que foi finalista do Premio Xerais. Neste capítulo hai un diálogo entre Benvido e Mariña que foi o que permitiu que a Real Academia Galega lle dedique as letras galegas do ano 2025 ás pandeireteiras, e desde aquí o meu agradecemento tamén aos académicos e as académicas que recolleron a proposta e fixeron posible unhas letras galegas para as pandeireteiras. É verdade, podemos ir á praia, propuxo Benvido coa ilusión dun neno. A praia o día das letras galegas? Pareceulle que lle propuxeran algo horrible. Claro, faríame moitísima ilusión, seguía el abrindo os brazos e os ollos. Cando era un cativo adoitaba ser o primeiro día que ia cos meus pais á praia. Era xenial non ter que ir á escola e poder pasar un día enteiro no mar. Pois mira, pareceme moi bonito, pero este ano xa fuches o mar por primeira vez e, ademais, o Día das Letras Galegas non tería que ser festivo. Como que non? Desconcertouse Benvido. Se non é festivo, para que é o Día das Letras Galegas? Pois as letras galegas serven para termos un día no que se reivindique a nosa literatura nun contexto social, económico e cultural que lle se desfavorable, e non para que as librerías queden sen vender libros porque non poden abrir e as escolas fagan festa e non se poida conmemorar nelas unha data tan importante, nin traballar co alumnado contidos sobre os escritores e as escritoras que se homenaxean. Respirou ao final cargada de razón. Claro, tamén abren as igrexas a noite de Nadal, discorreu el. Efectivamente, moi boa comparación. O Día das Letras Galegas ten que ser un día laborable para que sexa un día de festa e non un día festivo para que se converta nun día de praia. Nunca o vira así, recoñeceu fascinado pola capacidade dialéctica da súa convidada. E por que me dicías o de ler sen ler? Sabes que as letras sempre se lle dedican a un autor ou autora que leve 10 anos morto, non? Creo que sí, dixo Benvido con seguridade. Pois unha vez dedicáronselle esos poetas da Ría de Vigo. Este ano tamén é unha homenaxe colectiva, pero moito máis especial. Este ano, as letras galegas están dedicadas ás pandeireteiras mortas, dixo ela chea de ledicia. E que teñen que ver estas coas letras? Todo, teñeno todo que ver. A literatura, antes de ser escrita, foi oral e segue o sendo. E a literatura oral é a única que ninguén consegue censurar porque ningún policía, ningún xuiz, ningún ditador, ningún carcereiro, nin ninguén que se crea autoridade pode mutilar unha parte da memoria. Pero as pandeireteiras, inquiriu el desconcertado. Tenseche que explicar todo. As pandeireteiras o tocan? O ti nunca fuches a ningunha festa? Comezaba a desesperarse. A pandeireta é a excusa para comunicar a beleza e a transgresión que sempre amosan as coplas as que serve de acompañamento. Todas esas coplas son a mellor mostra de intelixencia do noso pobo e da nosa historia feita canción. Era ben hora de que se recoñecese o papel fundamental da literatura popular, que é da que bebe a escrita, e que esas mulleres que herdaron a nosa tradición e nos la souberon transmitir, visen o seu nome en letras de ouro na nosa historia. Continuaba Mariña sen un sogrolo de viño entre as frases. Pero xa non o van ver, non? Non dicías que teñen que estar mortas? Ti queres acabar comigo? Claro que están mortas, parvo. É unha maneira de falar. Colleu a copa e mollou a palleta para calmar os nervios. Ademais, non llemos facer nin caso esa restricción. Homenaxaremos as que nos dé a gana, como se morreron hai 3 días. E o máis bonito é que non hai un só lugar que poida quedar co privilexio de ser o berzo do homenaxeado, senón que, neste caso, todo o mundo pode reivindicar a súa ou as súas pandeiretas locais e gabarse delas. Non é maravilloso? Erguía a copa cos ollos brillantes. Temos unhas compañeiras do Batallón Libertario da Costa da Morte que farán unha foliada o mesmo 17 na honra de Eva Castiñeira de Gransón e da tía María de Herbecedo e outras camaradas do Ateneo Popular de Carballo que editaron un disco coas cancións de Visitación de Imende. E no maio celebrarémolo cunha charla sobre música popular, un obradoiro de composición de coplas e xa que traballamos para toda a Bisbarra e tamén para as comarcas de arredor, cun serán dedicado á memoria de Helena de Toutón, de Maruxa das Cortellas e de Otilia dos Seixedos. Brindemos, Benvido, brindemos por las pandeireteiras mortas. Berrou Mariña de pé, coa copa en alto e as vagoas asomando. Vivan as pandeireteiras mortas, berrou tamén el. Xuntaron as copas e fundíronse como a ferreñas nun abrazo que rebordaba paixón pola literatura popular.
e Mariña convenceuno para que asistise a charla, o obradoiro de coplas e mesmo as clases de pandeireta do vindeiro curso. El díxolle a todo que sí, mentres apalpaba a densidade da cultura da súa amante, que pedía máis coa mirada, e el abriulle outra botella de branco. Tiña certeza de que Benvido entraría na maxia da literatura a través da música, das palabras petadas e riscadas no coiro, e había chegar o día no que abriría un libro, sentiría o formigo da curiosidade cando sae alimentarse e non podería evitar darse a lectura. Evolucionar era un dereito fundamental do ser humano, ascender polos chanzos do coñecemento como eles dous subían os da escaleira cara ao dormitorio, con vistas ás luces dos montes do Morrazo reflectidas no mar. Mariña conectou a tableta ao fío musical e a partir de aí todo foi deixar chover e orballar, caer na lama, ir á fonte, contar as estrelas e as pedriñas do chan, remendar o refaixo e buscar en auga clara no fondo do pozo. Moitas grazas.